Mañá xoves, a Fundación de Exposicións e Congresos da Estrada realizará a presentación aos medios de comunicación da Feira Profesional do Moble de Galicia, que chega á súa 10ª edición. A Deputación de Pontevedra inicia o plan pioneiro en Galicia para contratar a enerxía eléctrica a 40 concellos a un mesmo proveedor e baixo un único contrato. O Concello da Estrada queda fora do plan. O vindeiro venres 16 de abril terá lugar no local cultural de Caixa Nova unha conferencia impartida polo escritor e historiador Francisco Carballo que ten como título Historia e Lingua. Está organizada pola plataforma Queremos Galego. O 21 de abril entregaránse os títulos de propiedade da concentración parcelaria de Liripio. O vindeiro domingo 25 de abril, quinta edición da Festa Gastronómica do Xabarín, organizada polo Concello de Cerdedo. 40 stands de exposición, degustación e venda de produtos típicos de Cerdedo e comarca. Galiño sal, filloa, linxa, requeixón, queixo, mel. Animación na rúa, talleres para os máis pequenos, gaiteiros, exposicións, hinchables, rocódromo. Gran actuación musical do grupo A Roda. Exhibición de adestramento canino a cargo da bicampiona de España. Pregón a cargo de Quique Morales, programa España Directo. Para xantar, xabarín guisado con setas e castañas. O día 25 de abril ven a Cerdedo e disfruta da gastronomía e da natureza.